Boas, Santi. Home, que tal? Como andamos? Pois como non podía ser doutro xeito, veño na procura da sardiña de San Xoán, que eu sei que ti tes as mellores. Estamos locos poñendo precios que a xente non para de, sobre todo, preguntar e aí andamos. O que pasa é que tens que saber a clase que ti queres levar, preguntando sobre todo como vamos facer mañán ou o lunes. Maki, que facemos? Aí é como anda a xente. Bueno, Non hai un segundo de descanso. no, ahora non, hai que aproveitar. Mira, a sardiña é 12, ten de la grande e do xeito. Vale. Esta echa 12 euros. Maki, é que por isto como hai sardiña a 6 euros. Claro, non é que hai a sardiña a 6 euros. Haiche medianillo a 6 euros, que che está entre a xova e a sardiña, pero que hai máis recortada. Temos outra tamén, a 10 euros, que é a de ardora, xa non é a do xeito. Eu, pa mí, particularmente de sabor, quedome coa do xeito. Que pasa? A da ardora aguanta máis. Que facemos co tema do luns? Pódese comprar a sardiña hoxe e conxelala, agardamos o luns imos poder mercar sardiñas. Personalmente, penso que o lunes vamos levar un sablazo. A de ardora, hoxe para lunes. Señora, temos unha sardiña boísima, quere unha caixa? A 12 euros a do xeito, señoras e señores. Teño unha de ardora a 10 euros que está, vamos, que... Unha caixiña na nevera e con un paño húmedo por riba e a janta che ven, tampouco vai a estar o peixe estropeado. Non leva sardiña en San Xoán? No, porque está muy cara. Normalmente compro fin de semana, pero nunca compro en San Xoán. Ah, pero entón agardará o luns para comprar a sardiña? Ajá, exacto. Pues no vamos a hacer la sardinada aquí. Ah, bueno, ves o luns a collela fresca. A collela fresca. Vale, pois gardoche unha caixiña para ti. O que eu non facería? Personalmente, congelala. Sardiña caerá o fin de semana, pero justo o día de San Xoán, por ali, por onde está a fogueira, comeremos algunha, claro. A sardiña de San Xoán. Bueno, normalmente xa non as comemos na casa. Imos por aí a comelas. E, bueno, agora que temos brasas, pois igual as facemos na casa. Pero, bueno, moita experiencia non se teño, pero xa hai que facelas, fanse. A la brasa e con pan de millo. A ser posible, sí, claro. Con pan de millo está moito máis boa. Pero que eu non como na casa, como na casa de outra persona. Ah, pero podes levarme. Bueno, pues vente. Levamos unha caixa de sardiñas. Pues levas. Veña, levamos estas entón, que están boísimas. Isto é un non parar de traballar. Eu vou quedar aquí que quero acabar con toda a sardiña do posto de Santi. Despois conto vos que tal foi a venda.